Pois sí, a verdad que é moi complicado porque normalmente tiramos a 15 metros e bueno, é un trofeo que é un torneo que se fai solamente na Copa, non? Na Copa de cando se acaba a Liga, se fai a Copa da Hermandade e se fai o torneo ese, pero bueno, somos dous xogadores por cada equipo e bueno, a ver, hai que ter sorte e ter algo de práctica tamén, porque é todo complicado, non? Pero bueno. Feito preguntaba eu antes se ti personalmente adestras habitualmente para tirar a 20 metros. No, normalmente xogamos a 15 metros, os partidos que hai da Liga e pouco máis facemos. Xogamos a 15 metros, que é o que está federado, é o que hai. Por lo tanto, contento, non? Con conseguir Pues sí, estas dúas superchaves. Non pensaba, non? Non pensaba ganar isto, pero bueno, tamén para o meu equipo, non? Que a verdade que sempre estamos pelexando polos postos de atrás, pois bueno, foi algo bo, unha boa alegría. Sí, cal é o balance que podemos facer desta tempada? Bueno, pois esta tempada eu a verdade que vou a xogar máis ben pouco, por o traballo e tal. Pero bueno, somos un bo equipo, somos todos amigos, e a verdade que dá gusto, non? Que dá gusto vir aquí e disfrutar, e a tempada, bueno, pois é o normal noso, non? Hai algunha tempada que non ganamos ningún partido, esta tuvimos algo máis de sorte, é o deporte. Bueno, quizáis este ano remata un pouquiño máis cedo do habitual esta liga, agora sí, xa vacacións. Sí, pero bueno, es que cada ano vai a menos menos de equipos, menos xogadores, bueno, pero o importante é que siga a este nivel, que non baixe máis, porque senón sí que teríamos un problema e habría que deixalo. Pues enhoraboa por esa super chave e moitísimas gracias, como sempre. Moitas gracias a ti. Gracias.